Bueno, seguro que quedan moitísimas historias, Julio, por escribir. E temos que subliñar hoxe tamén a importancia de que as institucións acompañen, respeten tamén, entendan, dende logo, o valor do xornalismo, porque o noso traballo, que ás veces incómodo, de verdade, ten que ser entendido como algo esencial nunha sociedade democrática madura. Así que clausura esta entrega do Bernal o presidente da Xunta, Alfonso Rueda. Presidente do Parlamento, alcalde, delegado, presidenta da Centro de Entrevistas de Galicia, a cargo da Xunta. Bueno, todo o mundo que está aquí, que son moitas caras coñecidas, algunas non as coñezo, novas incorporacións, pero ao final todos nos traen o mesmo aquí, que é homenaxear. Nesta ocasión, e é certo, e creo que é a cuarta vez que teño a ocasión e a honra de clausurar este premio Diego Bernal, que saudar o homenaxeado de hoxe a Julio Rodríguez, decía él, trayectoria ourense, Vigo e Santiago, que non é un bo resumo de que consiste todo isto e como se pode formar un, e me gustaría falar deso moi brevemente, de verdade, de o noso ecosistema tamén en comunicación, que non quere decir que estemos illados ni moito menos, pero temos a nosa maneira de ser, que creo que é moi importante, é moito máis recoñecido que a veces pensamos, non é máis que salir fora para ver como nos ven, moitas veces con envexa, e tamén no que son aquí os medios de comunicación, e mesmo a relación entre os medios de comunicación e os poderes públicos. Escoitaba a Julio falar, vou facer un paralelismo entre políticos e xornalistas, aunque algún podría ver todo iso que decía da familia, os sacrificios persoais, das relacións coa xente que confía en ti, da objetividade que tens que ter, da necesidade moitas veces de elexir e non perder a perspectiva. En eso creo que somos parecidos, ou deberíamos serlo, se tanto xornalistas como políticos queremos facer o ben, o sentimento de pertenencia. Iso varias alusións, Julio, a agradecimento a que foi a súa casa, a súa empresa en gran parte, está aquí o editor de la región, e outra empresa familiar, como moitas que hai en Galicia, e que explican como somos en realidade. Eu quero ser moi breve, de verdade, son perfectamente consciente, insisto, creo que a cuarta vez que estou aquí, son consciente de que estén dos valores, clausuro é unha honra, pero o protagonista acaba de falar. Se me permiten, por deixar unha mensaxe, unha reflexión, un resumo do que eu entendo que foi este ano dende a nosa perspectiva. Os meus colaboradores me dicen, eso non o digas ti, tes que o digan eles se queren, pero eu quero poñer en valor, porque creo que un elemento diferencial, non creo que pase en moitos sitios, esta relación casi directa que hai, por lo menos a que eu sinto, entre os xornalistas, os medios de comunicación en Galicia e a Xunta de Galicia, que creo, sinceramente, pola súa potencia, polo seu orzamento, polas cosas que temos, a administración con máis presencia e, por tanto, con máis repercusión desde o punto de vista comunicativo. Non é a única, ni moitísimo menos, pero creo que temos a nosa potencia e a nosa presencia. Decía, cando entraba, decía Julio que estaba nervioso, para mí tamén a responsabilidade están todos vostedes, os que ao final reflesan o que facemos no día a día aquí, por tanto, falar diante de todos vostedes, para mí, lo digo en serio, unha responsabilidade e unha consciencia de diante de quen estou falando. Esa relación directa que temos, unha vez a semana, sin filtros, se me permiten, creo que non se dá en moitos sitios. E creo que bo, polo menos para min é bo, para a xente da Xunta de Galicia, intento, e digo sempre que hai que reproducirlo sempre, esa transparencia, ese someterse ás preguntas, o que queiran saber, o que queiran comunicar os xornalistas en Galicia, que insisto, creo non, estou seguro que non se dá de logo en moitos, en a maioría das comunidades autónomas, na maioría dos niveles administrativos
fora incluso de Galicia, aquí creo que sempre se deu que se ten que seguir dando. E a mensaxe que quería deixar con este relato é que esta pequena ecosistema que formamos, a rabiosa actualidade, e que toda a actualidade posa o adxetivo rabiosa para evidenciar un pouco como está o panorama, sobre todo fora de aquí, é o que pediría, sin perder un ápice de objetividade, sin perder un ápice de liberdade, a hora de preguntar e tamén a hora de responder, que conservemos este ecosistema onde todo parece un pouco máis tranquilo e un pouco menos crispado. O cal non quere decir que non haxa enfrentamentos, posturas firmes, posturas que ás veces se manifestan con moita enerxía e de moitas maneras, pero sinceramente creo que seguimos sendo diferentes. Eu pido que sigamos mantendo esta diferencia, este sentidiño que temos, o cal non é renuncia a principios, o cal non é renuncia a maneira de ver as cousas con firmeza, con convicción, con enerxía, con maneiras de decir o que poden gustar máis ou menos, pero sempre con respeto, e sempre con ausencia de extremismos en xeral, que fora chama bastante a atención, e a mí me gustaría que seguíramos chamando a atención por moitas cousas, pero tamén por iso, por conseguir que non se trata de aquí o que noutros sitios se asume como inevitable, como perjudicial, pero que pouco podemos facer. Como creo que estamos libres de todo iso, por lo menos neste momento, a mí me gustaría chegar ao ano que ven e decir que eso sigue así. E se o conseguimos, será mérito de todos, pero en gran parte dos medios de comunicación, do ecosistema de comunicación que temos en Galicia, que é certo que vai cambiando, o decía Julio, pouco terá que ver nos seus medios, nos seus plantexamentos, nos seus objetivos, co que había hai 20 anos, pero creo que a esencia, que son as persoas, a maneira de verlo, este sentidiño, esta Galicia calidade a que estamos, por lo menos na Xunta de Galicia, aludindo moito últimamente, son moitas cousas, é a maneira de facer que temos en todo, non é só o que temos, é o que facemos. E o que facemos en medios de comunicación, referimos a relación entre un poder político, un poder público, de todas as tendencias. Algunos toca gobernar e outros toca estar na oposición. Pero creo que ese plantexamento que temos, esa relación directa, isto che pode gustar máis ou menos, podes queixarte un día e agradecer outro, pero creo que o clima será, eu polo menos o agradezo moitísimo, e creo que teño colegas que non podían decir o mesmo. Por lo tanto, como eu sei que non sei se nós temos algún mérito, pero os que estades sentados aquí e tedes moito, quero recoñecelo e creo que o perfecto exemplo de todo isto, igual que os anteriores, e agardo que os seguintes se reflexa no premiados. E, por tanto, moitísimas gracias e espero que nos vexamos o ano que vem. Gracias.